Bueno, bons días a todos e a todas. Dá comezo o pleno ordinario da Corporación do 21 de 3 de 2016. Bueno, antes de empezar a sesión ordinaria, quería que constara en acta o pésame de todos os membros da Corporación e dos grupos municipais polo pasamento de don Manuel Abeledo, que foi presidente da Diputación, pero tamén concelleiro desta Corporación. O pésame á familia e achegados, obviamente. Ben, pasamos entón ao punto primeiro, a aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria 22 de 2 de 2016. Algúnha intervención ao respecto? Se non hai ningunha intervención, dase por aprobado por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. E pasamos á parte resolutiva, punto número 2, urbanismo, modificación puntual número 2 do plan parcial do sector B4 en Fonte Santa, a iniciativa da Asociación Juan 23, aprobación definitiva. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, en sesión do 16 de marzo de 2016, acordou dictaminar favorablemente a proposta de aprobación definitiva do proxecto de modificación puntual número 2 do plan parcial do sector B4 en Fonte Santa, solicitada pola Asociación Juan 23. Moitas grazas. Algúnha intervención? Se non hai intervencións, dase por aprobado o asunto e por unanimidade dos presentes. E pasamos ao punto número 3, ratificación da inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da moción relativa ao uso do antigo edificio da Xunta de Galicia en Pontevedra. Como non hai ditames, se entende aprobado por unanimidade a no. Entón, hai que votala. Se vota a urxencia. Votos en contra. Punto número 3. Votos en contra da urxencia. 1. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. Apróbase por 24. Falta, non sei. Falta. Paloma. Ben, pois... Bien, dito eso e aprobada por maioría, ten a palabra o señor Bará. Hola, bo día. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, o xeto desta moción, como xa sabido, é buscarlle unha solución á situación na que está o edificio da Xunta en Benito Corval desde xa o ano 2008. Vale. Demasiado ímpeto, non? Ben, a situación do edificio da Xunta Benito Corval, como é sabido desde o ano 2008, pois está en situación de abandono, ademais dando unha imaxe moi negativa pola situación que ten a fachada e a entrada, que ademais é unha situación que se dá con outros edificios tamén de outras administracións no Concello de Pontevedra, como pode ser a sede de Facenda na Praza Ferrería ou tamén o antigo cuartel da Guardia Civil na rúa Casimiro Gómez. Entón, neste sentido, pois hubo xa un acordo do Pleno no ano 2014 que solicitaba á Xunta que se lle dese uso público a este edificio, que se cedese a entidades de Pontevedra. Naquel momento non tivo resposta por parte da Xunta. Despois, no pasado mes de agosto, o alcalde reuniuse co presidente da Xunta e solicitoulle expresamente que se tomase algunha iniciativa respecto deste edificio, sobre todo porque había unha demanda por parte de asociacións da cidade, pero tamén da Universidade de Vigo, para que se lle dese uso. Agora, pois, tomas esta iniciativa desta moción, que ademais é unha moción conxunta de todos os grupos. Penso que todos compartimos a idea de que é un edificio que está desaproveitado, que se podría utilizar tanto para usos da administración como por parte de entidades sociais e da propia universidade, e tamén nos parece que por parte da Xunta se dou un paso comunicándolle ao Concello a decisión de elaborar un proxecto de remodelación e novos usos do edificio, que en xeral responde a esta demanda que fixo o Concello. Polo tanto, estaremos vixiantes a partir de agora, porque xa pasou moito tempo e pensamos que se debe actuar coa máxima axilidade para darlle resposta a estas demandas. En todo caso, podríamos engadir que dentro deses futuros usos estaría ben tamén que lle buscasen un lugar para que haxa en Pontevedra unha delegación da televisión galega, da radio autonómica, que desde xa fai tempo marcharon desta cidade. Eu creo que foi unha decisión equivocada e que se podría correxir buscándolle unha ubicación neste edificio. Moitas grazas. Grazas, señor Bará. Algúnha intervención?
Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días. Bueno, cando se nos propuxo por parte do Goberno Municipal a posibilidade de que toda a corporación apoyaran a moción para recuperar o antigo edificio administrativo de Benito Corbal para usos públicos, os socialistas dixemos que daríamos toda a clase de facilidades para chegar a un acordo, porque creemos profundamente na política de acordos e porque este é un tema que saía no noso programa electoral do ano 2011. Por iso, cando nos chegou a proposta, dixemos que apoyaríamos, aínda que a nos non é a proposta que nos gustaría aprobar. Nos gustaría aprobar unha proposta moito máis ambiciosa, pero entendemos que precisamente unha política de acordos é unha política de cesións. Por lo tanto, é normal que cando se ten que chegar a acordos non se acabe satisfeito de todo. Por lo tanto, nos anunciamos o noso voto favorable, pero non renunciamos a matizar que o noso apoio é un apoio con matices, porque a nosa posición política é relativamente diferente. Nos, primeiro, non creemos nas coincidencias. Parece unha cousa así un pouco rara que precisamente cando este pleno decide traer unha moción por unanimidade, a Xunta de Galicia, que amosa unha inactividade absoluta, se apresure a enviar un escrito onde se compromete a unha serie de cuestións. Pero, bueno, os compromisos da Xunta de Galicia hai que metelos sempre en reserva, porque normalmente acaban por ser compromisos incumplidos. Por lo tanto, a nós as promesas de actuacións nos sonan a precampaña electoral, e cando esas promesas non veñen acompañadas de documentos que se di que xa se enviarán, aínda nos preocupan moito máis. Por lo tanto, desde moita reserva e moita desconfianza acerca das promesas que poida facer a Xunta de Galicia de cara a Pontevedra. A nosa posición política é diferente. Nos gustaría que o edificio pasase, que se firmase un convenio para que pasase a ser de titularidade municipal e que fose o Concello quen o xestionara e non a Xunta de Galicia. Creo que é unha proposta máis ambiciosa e creo que no futuro teremos que tender a eso, pero en todo caso o acordo nos parece ben e sempre nos encontrarán nunha política de acordos, incluso ainda que facer cesións. Nada máis. Grazas. Señor Rei, ten a palabra. Sí, moi brevemente. Simplemente a nosa asignatura está na moción, apoiámola plenamente, e o único que nos gustaría instar ao Grupo de Goberno que vele porque teña un cumprimento efectivo en prazos razonables e cando se decidan os usos que se van dar aí, que se intente consensuar entre todos os grupos, nada máis. Moitas grazas. Señor Moreira. Gracias, señor presidente. Moi bons días a todos. Nos compartimos evidentemente esta moción, así a asinamos, pero queremos felicitar a Xunta por ter esta sensibilidade de manter un uso público dun edificio que creo que era unha demanda de todos os veciños de Pontevedra que día a día pasan por diante dese edificio e que supón, non hai que esquecelo, unha renuncia a recalificar un edificio, porque así estaba no convenio de que se recalificara tanto para uso de vivenda como para uso de oficinas. Esta postura da Xunta de Galicia determina que vai ter un uso público, o cual é de agradecer, pero estaría ben que por parte do Concello de Pontevedra ese mismo celo que se amosa polas competencias das demais administracións e por lo que teñen que facer cos edificios ou outras administracións se mostrara cos propios edificios do Concello de Pontevedra. É dicir, me gustaría máis que se preocupara máis as súas competencias que das demais administracións, porque sabemos que as demais administracións saben cumplir coas súas competencias. Pero, en cambio, aquí seguimos agardando algún día por ter unha sede institucional no antigo cuartel de San Fernando. A Universidade sigue esperando polo edificio das Artes que se iba a facer na parcela de Tafisa. Seguimos esperando unha remodelación e ter un salón de plenos axeitado na Casa Consistorial. Non hai que esquecer que estamos nunha sede provisional prestada pola Xunta de Galicia en virtude precisamente dun convenio no que tamén se formaba parte o edificio de Benito Corbal. E non queremos esquecer tampouco de que este edificio de Benito Corbal tamén vai ter un uso para a Universidade de Vigo, e menos mal, porque, señor Fernández Lores, seguimos agardando aquel proxecto que vostede anunciou con foto incluída dun edificio que iba a facer coa Universidade de Vigo no centro de Pontevedra.
Nos sabíamos perfectamente na campaña electoral que aquel proxecto se caera, vostede nunca dixo que se caera, e espero que se recoñeza que aquelo que vostede anunciou non fructificou, anunciou que o iba a facer, pero non anunciou que aquelo se caera. E gracias a que ese edificio de Benito Corbal vai ter usos para a Universidade de Vigo, pois poderán ter cabida moitos proxectos que non terían cabida si de vostede dependera esa competencia, porque así estamos vendo que vostede nada fixo por albergar a Universidade de Vigo. E nada máis, esperemos que esta senda de pensar nos veciños, de escoitar os veciños, esta senda tamén a siga o Concello de Pontevedra e que, insisto, o mesmo celo que mostra por mirar e axexar que fan as demais administracións que o teñan coas súas propias competencias. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Se non hai máis intervencións. Bueno, eu pensei que hoxe era o día da poesía e o señor Moreira ia vir un pouco máis así equilibrado, pero bueno, vexo que non, que ven con espírito de oposición. En todo caso, teño que dicir, señor Moreira, que a Universidade contou sempre coa máxima colaboración deste Concello, incluindo que ten unha sede en Pontevedra que foi cedida por este Concello. E se non está feito o edificio das Artes, seguro que non foi por falta de vontade deste Concello. Moitas gracias. Bueno, sometemos o asunto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor, 24. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Ben, punto número 4. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación, no seu caso, da moción do Grupo Municipal do Partido Popular opoñéndose ao tratamento de Vigo como capital de provincia. Señor... sometemos á votación. Votos en contra da urxencia, 1. Abstencións, ningún. Votos a favor, 23. Apróbase por maioría. Ten a palabra o señor Moreira. Gracias, señor presidente. A pesar de que non estea moi equilibrado, o cual supoño que quere dicir que estou un pouco desequilibrado, a sentido contrario, vou tratar de expoñer a moción como boamente poida e saiba. Ben, hai uns meses é sabido que o alcalde de Vigo plantexou un texto para a reforma da Lei 4/2012 da área metropolitana de Vigo, e o sorprendente dun destes textos que presentaba o alcalde era que se engadía un párrafo que decía literalmente o seguinte, decía: la ciudad de Vigo como capital del área metropolitana tendrá un tratamiento propio en la dotación de servicios públicos por parte de la Administración central, autonómica y provincial, similar al de una capital de provincia. Evidentemente, esta proposta, cusa admisión conlevaría que Vigo recibise por parte de todas as administracións un trato similar ao dunha capital de provincia, está claro que iría en detrimento de Pontevedra. Creo que máis claro, auga. Está facendo unha clara declaración de intencións solicitando que Vigo sexa considerada como outra capital de provincia, o cal significaría, sen dúbida algunha, dividir a provincia en dúas capitais. Isto, creo que ninguén o pode negar, perxudicaría notablemente a Pontevedra. Afortunadamente, a Xunta de Galicia, nas súas negociacións posteriores, non admitiu este texto, pero sabemos que o alcalde de Vigo sigue insistindo en incluir este párrafo. A nós nos preocupa, sobre todo, o silencio que se recibe institucionalmente desde o Concello de Pontevedra ante estas declaracións ou peticións que nos consideramos como un ataque ao rango e ao estatus de capital provincial que ten Pontevedra. Creo que non debemos permitir ningún xesto neste sentido. É evidente que o obxectivo do alcalde de Vigo é xerar unha nova capital de provincia. Esta proposta deixa claras as súas intencións e nós o que reivindicamos hoxe aquí con esta moción é un posicionamento claro e determinante e contundente do Concello de Pontevedra, porque é verdade que hasta agora neste debate houve un silencio, como se di moitas veces, clamoroso, non? Un silencio que, desde logo, se pode interpretar como unha tibieza e, a veces, o mellor, como un asentimento ou unha pasividade, e creo que non estamos para ser pasivos nesta situación. O que reivindicamos é un pronunciamento do Pleno de Pontevedra, opoñéndose a que Vigo reciba un tratamento de capital de provincia. Isto non significa que nos opoñamos a que Vigo teña servicios, porque evidentemente pola súa población ten que ter os seus servicios, pero en ningún caso, de ningún xeito, pode significar que reciba un tratamento equiparable ao dunha capital de provincia, porque a capital de provincia ten que seguir sendo Pontevedra.
E, ademais, instamos a que o alcalde de Pontevedra defenda esta posición plenaria. Creemos que é o acaído e solicitamos tamén que ella comunique tanto a Xunta de Galicia como ao alcalde de Vigo. Isto non é unha historia nova. Recentemente, a parte desta petición coa reforma da lei de la metropolitana, o alcalde de Vigo, coa súa delegada na Diputación, empezou a formular unha serie de agresións desde o primeiro momento a Pontevedra. En primeiro lugar, coa pretensión de pechar empresas en Pontevedra cando estamos convencidos de que esta delegada do alcalde non pide o peche de empresas en Vigo, si que o pide en Pontevedra. Logo, co intento de desprenderse dun centro que é referencia, o Centro Príncipe Felipe, desentendéndose das súas competencias. Logo, veu o capítulo no que a máis de 150 alumnos, cusa única pretensión é aprender música, se lle deixaron sin unha alternativa por parte da Diputación, e o Concello non ofreceu tampouco ninguna alternativa, a pesar de que nós aquí neste pleno solicitamos que se acollera e se creara unha escola municipal de música para non deixar sin atender esta iniciativa, esta vocación destes rapaces e rapazas. Logo, aínda que poida parecer baladí e non teña relevancia, sí que a ten visualmente e deixa entrañar claramente cal é o sentido e a finalidade do que pensan algúns dirixentes da Diputación. O cambio de masa institucional, desde logo, borrando o escudo da capital de provincia, aínda que a algún lle faiga moita gracia, ten un fondo, trasfondo moi importante polo que significa de ninguneo a capital de provincia. Eu un día me quedei sorprendido porque agora o logo, a imaxe institucional da Diputación son unha serie de puntos na que había un que resaltaba máis que os outros e nós pensábamos que ese punto, polo menos, do pouco que quedaba era Pontevedra, pero non, un día escoitei a esta señora, delegada do alcalde de Vigo na Diputación, que non, que eso era a Diputación, que non era Pontevedra. Co cual, temos un tratamento igualitario hasta na imaxe corporativa e sabemos a importancia que desde o Partido Socialista e do BNG lle dan a imaxe corporativa. Está claro que é unha nova Diputación, pois que esta nova Diputación é antipontevedresa. Agora ven o alcalde de Vigo reclamando o recoñecemento de Vigo como capital e é evidente que están tratando de desarmar Pontevedra por todos os frentes e o alcalde de Pontevedra cala, supoño que por manter paz no goberno da Diputación. Pero, señor Fernández Lores, hai que elexir entre ter sillón na Diputación ou defender a Pontevedra. Nós estamos por defender a Pontevedra. Así que, polo tanto, espero que apoyemos entre todos este posicionamento institucional de Pontevedra, que non é beligerante, senón deixar claramente cal é a posición desta corporación e do alcalde de Pontevedra. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señora Rey, ten a palabra. Sí, buenos días. Moción del Partido Popular oponiéndose al tratamiento de Vigo como capital de provincia. En el año 2009, nuestra ciudad salió a la calle defendiendo la capitalidad de Pontevedra. ¿Dónde estaba usted, señor Moreira? Porque la manifestación no. ¿De verdad es necesaria esta moción? Intentar vender que el Concello de Pontevedra no defiende su ciudad es lo más incoherente que le he escuchado a usted y mire que le he escuchado incoherencias. La necesidad que tiene de salir en prensa en una foto se sale ya de los límites racionales. Usted está en el Partido Popular. Se lo recuerdo porque a veces me pregunto si es usted consciente de ello. Y se lo digo porque si salimos a la calle en el año 2009 fue porque el Partido Popular, su partido, concedió a Vigo el tratamiento de capital, dotándole de un superdelegado. Usted está en el mismo partido que reordenó las delegaciones provinciales y le concedió una a Vigo. Quien dijo Vigo es capital fue Feijóo, el mismo que se jactó de que fue su partido, cumpliendo su programa electoral, el que consiguió que Vigo sea la capital del área más poblada de Galicia. Y está usted ahora en el mismo partido que a 10 kilómetros quiere unir concellos y no separarlos. Y ahora quiere iniciar una guerra, por cierto, envenenada. Una guerra medida y meditada que le beneficia a usted, cosa, por cierto, que también es bastante típica de su partido. ¿Usted qué pretende con esta moción? ¿Que se apruebe? ¿Que no se apruebe? ¿Que le reporte un puesto que no es el suyo? ¿Tener un debate serio? ¿Empezar la campaña autonómica? ¿Sacarnos los colores a los demás? Porque, le repito, ¿dónde estaba en el 2009? Es más, ¿por qué no le encarga esta moción a sus concejales vigueses? Ya empezamos la campaña autonómica y le recuerdo que tan malo es el populismo de izquierdas como el populismo de derechas. El populismo es jugar con el corazón de los ciudadanos y no con la razón.
y el corazón de todos los concejales que estamos aquí sentados está en Pontevedra. La capitalidad de Pontevedra en la Xunta, que la defiendan los suyos, que hay varios pontevedreses, o hágalo usted donde tiene que hacerlo, ya que de vez en cuando creo que también va por allí. Quizá como usted no es pontevedrés, se puede permitir el lujo de creerse que los que somos de aquí no defendemos lo nuestro, pero hasta ahí podíamos llegar. Ciudadanos Pontevedra defiende la capitalidad de Pontevedra por encima de todo, sin necesidad de entrar en conflicto con Vigo. Nosotros creemos en ciudades complementarias, en ciudades que se entienden y, desde luego, no que se enfrenten. Si alguien duda de nuestra capitalidad, será porque no trabajamos para mantenerla. No solo no abrimos nuestra ciudad al resto de la provincia, sino que la estamos cerrando. Nos estamos quedando como la aldea gala que ya visualizó en campaña del bloque nacionalista. Pontevedra se está aislando, no solo de la provincia, sino también del mundo. Si tanto miedo nos da a perder la capitalidad, ¿por qué no nos dedicamos a trabajar por Pontevedra, que no solo es ciudad, también es capital? En lugar de ello, presentamos mociones para réditos de nuestros partidos. Mociones y actuaciones que avergüenzan a la ciudadanía y la enfrentan, tanto en la ciudad como ahora, con esta, en la provincia. Señores, tenemos que trabajar para que Pontevedra ocupe el lugar que le corresponde por derecho propio. Ya está bien de mendigar y hagamos política para liderar la cohesión de la provincia. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey, ten a palabra. Bueno, non podo creer que vayamos perder o tempo en discutir unha frase, isto de darlle a Vigo tratamento similar á capital de provincia que se lle ocorreu a un gicho de Vigo. Eu creo que podemos ir por partes si ser capital de provincia implica a existencia dunha provincia. As provincias que molaban, as provincias bonitas, eran as de Roma antes da decadencia e caída do Imperio Romano. Aquilo sí que eran provincias, non? As divisións provinciais da idade contemporánea son artificiais e non pasaron de apaños. A proba é que un ten unha identidade local de Pontevedra, un ten unha identidade galega e de Galicia, pero ninguén se identifica cunha identidade dunha provincia. A provincia non é a identidade para ninguén e non vemos moitas cousas en común ou máis cousas en común entre un habitante da Guarda e outro de Lalín que as que pode haber, sendo da mesma provincia, que as que pode haber entre un de Ortigueira e outro de Viveiros, sendo de provincias distintas, ou un de Vilanova de Arousa e outro de Rianxo, tamén sendo de provincias distintas. A provincia podía ter sentido no Estado centralista porque Madrid quedaba moi lonxe, pero desde que hai Xunta de Galicia iso xa non é así. Para o que si vale a provincia, en todo caso, é para consagrar a circunscripción electoral que deturpa a proporcionalidade na representación política. Tamén vale como coartada territorial, como coartada xeográfica das deputacións que teñen cargos elixidos, hai que recordalo, a min gustame recordalo sempre, non elixidos por sufraxio e que ademais son niños de caciquismo, de clientelismo e de corrupción. E aí están os casos de Carlos Fabra, de Alfonso Rus ou de José Joaquín Ripoll e tamén os Baltares en Ourense. O único elemento positivo que había no acordo que asinaron o Partido Socialista e Ciudadanos para gobernar era precisamente a eliminación das diputacións e foi impugnada desde o minuto 1 polas baronías socialistas, por certo. Dice que as diputacións son imprescindibles para chegarlles recursos aos concellos pequenos, pero nas autonomías uniprovinciais abolíronse as diputacións e eses recursos fornéceos ao goberno autónomo. O noso concello é capital de provincia desde o ano 1883. Iso, 1833. Iso non impediu que Vigo soubese gañar máis e máis terreo nos planos económico e demográfico. Agora, cun área metropolitana de 14 concellos e 478.000 habitantes, non parece xusto forzalos a ter que resolver trámites administrativos e habituais en Pontevedra. Por certo, iso é o que decidiu o Goberno Central do PP o levar as sedes da Audiencia Provincial a Vigo. É o que decidiu unha xunta do PP ao dividir en dous a superdelegación provincial da xunta. É o que decidiu unha deputación do PP ao abrir unha delegación súa na cidade de Vigo. E mesmo a Televisión de Galicia, cun goberno do PP,
pechou a súa delegación en Pontevedra e deixou como única delegación provincial a de Vigo. Marea non cree nas provincias e, por tanto, tampouco cree nas capitais de provincia. O que debe facer o noso Concello é buscar o seu lugar no século XXI e non perder o tempo en retucar parvadas de gichos. A capital non debía estar nin en Pontevedra nin en Vigo. Iso é un debate obsoleto e rancio. Fusionemos a capital no Concello fusionado de Cotobade Cerdedo, se é que vai adiante esa fusión. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei. Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, a frase do día é que o Partido Popular non pretende suprimirlle servicios a Vigo. Quere que Vigo siga tendo servicios. Menos mal. Bueno, o tema de recurrir a uns supostos ataques á capitalidade é xa tan recurrente, é tan tópico que a verdade que xa aburre un pouco, xa aburre bastante. Xa falamos desto en varias ocasións e non hai moito máis novo que decir e parece que o Partido Popular de Pontevedra debe andar escaso de ideas e ten que botar man da teoría esta do enemigo exterior para ter algo que decir, non? E eu creo que así non van a conseguir gran cousa. O asunto xa non dá moito máis de sí e creo que desacredita máis a quen o plantexa do beneficio que se poida sacar del. Mire, señor Moreira, a capitalidade non se defende con mocións, a capitalidade se defende con actitudes. E que veñan agora vostedes, os do PP, a darnos leccións de defensa da capitalidade soa como mínimo irónico, por non decir algunha cousa peor. Que se boten as mans á cabeza e que se envolvan en esa bandeira rancia de pontevedresismo representantes dun partido que foi o protagonista dos máis importantes ataques reais a Pontevedra é casi cómico. Ataques reais, non figurados. Porque agora resulta que vostedes están preocupados por Pontevedra e polas ambicións de Vigo. Os mismos que segregaron a Audiencia Provincial e enviaron a Vigo unha sección. Ou os mismos que gobernan a Xunta e decidiron dividir a provincia en dos ámbitos administrativos e nomear un superdelegado para a zona de Vigo, restándolle competencias e influencia a Pontevedra. E agora, esos mismos están preocupados por o malvado Abel Caballero. E que resulta tan irónico como que o que acusan de algo que está nas mans da Xunta aprobar ou cambiar. Porque a última palabra sobre os estatutos dunha mancomunidade tena a Xunta de Galicia, que a día de hoxe parece ser que sigue gobernada polo Partido Popular, por si non se enteraron. Señor Moreira, sin acritude, eu creo que meterse nestes fregados non o beneficia. Non teño moi claro, tampouco, que no seu partido estean a dar saltos de alegría por estas iniciativas súas, e menos aínda os seus compañeros do partido de Vigo. Sería fantástico coñecer que é o que están pensando os seus compañeros de Vigo sobre isto. Porque me parece que vostedes andan un pouco desnortados, este tipo de iniciativas non nos van a axudar a atopar o camiño. Para rematar, porque tampouco me quero estender, isto xa non dá para moito. Mire, primeiro, me parece unha falta de respeto absoluta pola súa parte, me parece unha absoluta falta de respeto hablar da presidenta da Deputación como a delegada do alcalde de Vigo. A mí iso me parece unha falta de respeto, absoluta. Me parece que, bueno, non o quero acusar aquí de outras cousas, pero creo que lle falta o respeto a alguén que preside unha institución moi importante e que se merece un trato moito máis respetable se a vostede quere que se o respete, non? Por lo tanto, espero que corrixa, que se pode usted corrixir esa falta de respeto hacia unha muller, a primeira muller que preside a Deputación de Pontevedra. Parece que esos son términos que non veñen ao caso, E xa para rematar, mire, ataques á capitalidade hai moitos. Algúns xa se mencionaron aquí por os compañeros que me precederon, incluso por a mí mesmo. Pero mire, atacar a capitalidade tamén é paralizar a ampliación de Montecelo ou favorecer o desvío de pacientes á área sanitaria de Santiago ou non incorporar novos servicios á área sanitaria de Pontevedra. Atacar a capitalidade é dar marcha atrás no compromiso parlamentario de construir un novo colexio en Valdecorvos,
ou desistir da construción dun novo Carlos Oroza cando xa se tiña cedida a parcela. Atacar capitalidade e ter a estrada de comunicación con Vila García tal como está, facendo falsas promesas que nunca se dan cumprido, sin arranxar nada. Atacar capitalidade e non investir nas infraestructuras deportivas da cidade. Ou condenarnos, atacar capitalidade e condenarnos a 60 anos máis de Ence na nosa ría por un goberno en funcións do seu partido. Do seu partido. Por lo tanto, preocúpense vostedes de que o seu partido compense en algo a deuda histórica que ten con Pontevedra dende que goberna o señor Feijóo. Pregúntense vostedes se a deuda do seu partido con Pontevedra non terá algo que ver cos seus resultados electorais nas últimas eleccións municipais. Pregúntense. Preocúpense de influir dentro do seu partido, se poden, se teñen capacidade, para que Pontevedra non siga a ser a gran olvidada polo Partido Popular. Porque así sí que lle farán un favor a esta cidade. Así sí que lle farán un favor. E non con estas mocións sin sentido algún. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Mosquera, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Na provincia de Pontevedra hai varias mancomunidades, a do Salnés, a do Llaúmia, a do Morrazo, etc. Por certo, tamén, cando como vicepresidente de Diputación recorrín as distintas comarcas, pois hubo algún alcalde do PP que en Cambados era a capital, non se podía vir a García, bueno, unha cousa francamente extraña, non? En estes momentos existe unha mancomunidade de Vigo, non sei se o saben, é conocido, pero desde o ano 92 existe unha mancomunidade de Vigo máis ou menos cas mesmas competencias e coa mesma composición, ora, algo modificada, que ten agora a área metropolitana. Exactamente a mesma. E cas mesmas competencias. Cousa que, probablemente, para parte da corporación, os existentes non teñen por que sábelo, pois provocara no seu momento, no 92, unha reacción en Pontevedra de facer tamén unha mancomunidade. E nunca máis se soupo daquela mancomunidade. Estaba o alcalde, o señor Cobián, e aparte que as mesmas discusións. Resulta que si o presidente da mancomunidade era, o presidente era nato alcalde de Vigo, alcaldesa, ou era de calquer outro concello que se zanxou no ano 97 con unha modificación de estatutos que son os que actualmente están en vigor, sendo para que fora presidente ou presidenta o alcalde de Vigo. Ben, cada área, pois entende a súa maneira, fai as decisións que toma, e neste caso, pois, parece ser, neses, non sei como calificalos, neses habituais consensos moi, que calificaríos de globo sonda, que costuma haber en Vigo. Por exemplo, houve un copexón que vai ser extraordinario, puxéronse de acordo en que vai ser non sei canto, despois foi outra cousa e agora non existe. Por exemplo. E tamén que a mancomunidade foi igual en aquel momento, creou unhas expectativas tremendas, igual que agora a área metropolitana, que é unha entidade de rango local e coas competencias terriblemente limitadas por moito que se faga con a lei da Xunta ou non se faga. É unha asociación de concellos que o único que vai facer é duplicar gastos e demais pouco máis. Como existen, repito, bastantes outras na provincia. Por lo tanto, as expectativas ou a dinámica que poida ter, e o gallalle vaya ben a, digamos, a área de Vigo, pois fantástico e que tire para diante. Pero, mire, históricamente, falamos históricamente de hai moitos anos, de dúcias ou de centos de anos, a Pontevedra acostumbrou a ir medianamente ben cando se preocupou de levar adiante as súas potencialidades, de centrarse en non andar peleando cos concellos veciños ou non tan veciños, como pode ser Lindes con Marín, con Pollo, non avivar esas polémicas localistas absurdas, e buscou a súa ruta, que creemos que é o máis importante que se pode facer. É curioso que despois, xa foi citado aquí, que despois dos delegados, da audiencia, da TVG, últimamente da Cámara de Comercio, por exemplo, pois resulte que nos veña o PP con esta moción contra toda evidencia, porque resulta que meteu no medio da Diputación
o PP creou unha sede da Diputación en Vigo que esa sede desapareceu, quedou convertido nunha oficina co novo goberno da Diputación. Entón, contra toda evidencia, a destempo e dunha maneira francamente absurda, pois aparece esta moción. Pode parecer extraño, pero non o é. Non o é. Eu segurolles, teño testigos, que o martes a mañán, xa o luns, cando vimos a composición do comité de dirección do PP, di, aí ven o PP de Pontevedra con unha cousa deste tipo. Non exactamente, non sabíamos cal, pero vai vir. Efectivamente. Aquí ven a moción. Claro. Mire, aquí históricamente, hoxe non lembramos a Manuela Veledo, aquí históricamente, na Diputación, sempre había unha persoa que tiña os rangos, estaba no goberno, vicepresidente, ou senón de peso dentro do grupo do PP, de Pontevedra. É a primeira vez que eu me acordo de que o PP de Pontevedra non ten ninguén na Diputación. Teñen 3 diputados ou diputadas neste partido judicial. Dos 3 de Pontevedra, 0. En Vigo, no partido judicial, teñen 3 de 11, aquí é 3 de 7. Cantos hai de Vigo no grupo provincial do PP? 2. De 3 que teñen no partido judicial, 2. Elena Muñoz e Chema Figueroa. Vale. Eso supoño que xa lle roeu ben roído a ustedes. Pero ahora chega comité de dirección que sempre houve un do grupo municipal do PP de Pontevedra. Comité de dirección provincial. Cantos hai do grupo do seu grupo, Cantos hai? Ningún. Entón, como salimos? Pois nada, nos rodeamos da bandeira a capitalidade. A todo isto, dinos todos a moción, di unha cousa que ven de hai meses, que casualidade, Entón, ahora salimos aí rodeados con esa bandeira dicindo que a Xunta nos salva dunhas maldades terroríficas que pretendía o alcalde de Vigo e de paso a Diputación, non sei cantas desgracias fixo e desfixo que sea. Miren un pouquinho, que son tan previsibles, podíamos citar centos de exemplos. Son tan previsibles. Cando din, mire, que resulta que me acaba o meu propio partido de arrear un sopapo en toda regla, entonces, como reacciono? Reacciono sacando por aí algo francamente esotérico, non? E do propio texto, claro, que resulta que é terrible a citar, pedir a dotación de servicios públicos por parte da Administración. Bueno, a nós gustaríanos, e creo que a toda a corporación, lle gustaría saber exactamente en que cuestións financieras ou dotación de servicios Pontevedra sale beneficiado cos gobernos do PP na Xunta ou no Estado por ser capital de provincia. Ou por non serlo, dame igual. Exactamente en que sale. Porque, desde logo, ni un duro de financiación a maiores, nin ninguna intervención a maiores. Somos a última cidade que vai ter unha circunvalación, somos... Bueno, vayan ustedes a mirar o que queiran. Pois, iso é o que hai, non? O sea, non sei que mérito o que se está peleando por estas historias. Entonces, de verdad, o sea, os seus problemas internos, verdad, botando man de algo que está zanxado de aí meses, os seus problemas internos arréglenos ustedes, arréglenos como queiran, pero non os traen estas mocións aquí, consecuencia de que resulta que o seu partido pois os ten aí abandonados e considera rompendo, repito, unha tradición que chegou, que eu sepa, cando menos, desde o ano 79 hasta o ano 2015. O sea, hasta que chegaron ustedes. E nin tan sequera o seu partido pode facer de número, porque en Vigo teñen 7 de 27 e aquí teñen 7 de 25. Nin tan sequera pode ser por número. Fáganos mirar, arréglanos dentro do seu partido, verdad? E non lle boten a culpa a outro, repito.
a sede de Vigo eliminouse, etc. O sea, non hai ningunha diferencia, senón todo o contrario no trato que a Diputación fixo a Pontevedra, nin o que está facendo a Pontevedra, nin nada que se pareza. É un pouquiño raro. Me fagan mirar e non nos fagan, non vamos a dicir perder o tempo, porque para eso estamos aquí, pero con estas mocións, con estas historias que ustedes mesmos din que hai meses, inauditos, que ven agora, na Semana Santa, por urxencia, unha cousa de hai meses, só hai unha explicación, que os deixaron fora no congreso que acaban de celebrar. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Mosqueira. Algunha intervención? Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Nos aquí o que pedimos, está claro, é que o Concello manifeste a súa oposición a que Vigo reciba o tratamento de capital de provincia. E ustedes se opoñen, non se opoñen, mellor cito, a que Vigo reciba tratamento de capital de provincia. Isto que vai quedar constatado coa súa votación. Vostedes non se opoñen a que Vigo teña tratamento por parte de todas as administracións como capital de provincia. Lean ben o texto. Non hai confrontación. Simplemente hai fixar posición. Creo que o Partido Popular, señor Mosquera, ten dado bastante mostras da importancia que ten Pontevedra en todos os órganos institucionais nos que ten a posibilidade de formar goberno ou que ten a posibilidade de ocupar cargos de relevancia. O vicepresidente da Xunta, presidente do Partido Popular na provincia de Pontevedra, secretario xeral do Partido Popular de Galicia e da Xunta Local de Pontevedra. A presidenta do Parlamento, hai ben pouco, é da Xunta Local do Partido Popular de Pontevedra. A ministra de Fomento, tamén afiliada, é da Xunta Local do Partido Popular de Pontevedra. Mesmo o presidente do Goberno é da Xunta Local e afiliado no Partido Popular de Pontevedra. No comité executivo que tanto lle gusta a vostede, hai 6 personas, de 22, 6 personas do Partido Popular de Pontevedra. 5 delas iban na miña lista nas eleccións municipais. 5 delas. Cando vostedes cheguen, xa non digo nin a mitad, digo a 10ª parte dese nivel de representatividade do BNG, pois en órganos onde ocupen cargos institucionais, bueno, no Congreso dos Diputados non, que xa é imposible, pero se queren falamos. Se queren falamos. Claro que Pontevedra ten peso, e vostedes o saben perfectamente. Por outra banda, vexo que o resto de partidos non lles interesa Galicia, non lles interesa Pontevedra. Algúns consideran que isto non ten ninguna relevancia e si a ten en campo discutir unha estupidez como declarar un veciño de Pontevedra persona non grata, pero isto non ten relevancia. E o que pensa o meu partido con respecto ás reclamacións do alcalde de Vigo está ben claro. Está ben claro. De feito, a día de hoxe se lle teñen vetado esas peticións do alcalde de Vigo por 2 veces. E seguiránse vetando, pero me preocupa que haxa partidos que non teñan claro este posicionamento. Me preocupa porque isto sí que ten relevancia para Pontevedra, aínda que vostedes non o queiran saber, non o queiran pensar. Está claro que Pontevedra, desgraciadamente, digo desgraciadamente porque teñamos que ter un abano máis amplio de sectores, pero desgraciadamente está fiando por parte do goberno local o seu peso, digamos, sociodemográfico e socioeconómico á representación institucional ou á representación de funcionarios. Ese é o peso que temos. Desgraciadamente, eu quería ter máis peso no peso económico, no peso industrial, pero hoxe por hoxe non é posible con este goberno. Pero se ainda por riba vostedes se negan a defender este posicionamento, este estatus, desde logo, aviados vamos. Aviados vamos. Porque esta pasividade manifestada gota a gota ao final vai facendo mella. Miren, no ano 2005, coa chegada da Xunta ao bipartito, paralizouse o Parque Nacional Illas Atlánticas, que era concedido polo PP. Marchou de aquí. A futura Dirección Provincial da Tesorería da Seguridade Social non está en Pontevedra, está en Vigo. Non a puso un goberno do Partido Popular. Postulándose Pontevedra como sede para a Escola Superior de Arte Dramático, o bipartito, e se algún non lembra quen eran o BNG e o PSOE, coa complicidade do alcalde de Pontevedra, permitiron que se fora para Vigo.
no ano 2006, Pontevedra partía como favorita para albergar a Facultade de Turismo e todo o sector pedindo Facultade de Turismo para Pontevedra. Marchou para Ourense. Marchou para Ourense. Onde está o peso institucional do alcalde de Pontevedra? O tema dos xulgados do mercantil, xa vimos que pasou tamén. A UNED ampliando grados en Vigo. Non me extrañaría que un día pecharan Pontevedra. Insisto, sabendo quen é o alcalde de Vigo, sabendo a quen ten de delegada na Diputación de Pontevedra, non me extrañaría ante a pasividade do alcalde de Pontevedra e ante a pasividade dun diputado que está calado na Diputación de Pontevedra por manter un posto no goberno en vez de defender a Pontevedra, con esa pasividade marchará para Vigo, non teña a menor duda. Calquer día chega a noticia. E hoxe, vostedes non se queren opoñer a que Vigo teña tratamento de capital de provincia. Pois nós sí que nos opoñemos. E non é beliserancia, Vigo terá que ter os seus servizos, pero desde logo non recordo unha felta tan clara e tan directa, literalmente, como meter un artículo como que quere meter o alcalde de Vigo na lei da área metropolitana de Vigo. Dio claramente tratamento similar ao de capital de provincia. Similar ao de capital de provincia. Quere que o traten como unha capital de provincia. Desde logo, no Partido Popular nos opoñemos a eso. E espero que haxa un posicionamento claro do alcalde de Pontevedra e da Corporación de Pontevedra opoñéndose a eso. Isto non é beliserancia, nin buscar enemigos, senón decir aquí estamos con esta posición, que a saiban vostedes, porque en Vigo non se sabe claramente cal é a posición do goberno de Pontevedra. Este silencio, pois a verdade é que é moi interpretable, bastante interpretable. E aquí no ano 2009, cando por reducir altos cargos na Xunta de Galicia se montou unha manifestación e fíjense se era unha tontería aquelo, que tan tontería era que hasta 2 plenos o trouxeron, non só un pleno, 2 plenos en abril e en maio de 2009 trataron o mismo tema aquí. Aquí sí que perdemos o tempo daquela. Eu recordo que decían vostedes naquel pleno. No pleno de maio, o señor Mosquera decía cousas tan relevantes como que quérese propoñer a creación de 5 provincias en Galicia e iso vai topar frontalmente coa oposición de todas as persoas e grupos de Pontevedra. A ver, veña, estou esperando a súa posición frontal ahora. A ver, non a vexo. Pontevedra non recibe o mesmo trato co resto de provincias. Pontevedra leva unhas sonoras bofetadas en comparación con outras capitais de provincia. Isto decía usted, señor Mosquera, en maio de 2009. Un mes antes, porque claro, trouxeron, falamos en abril, en maio, en 2 plenos seguidos falamos o mesmo tema. Daquela non era unha tontería. Era moi relevante aquel tema, que era reducir altos cargos na Xunta de Galicia. Díganme hoxe vostedes que perdeu Pontevedra con aquelo. Nada. Aquelo foi unha pataleta de vostedes porque, bueno, chegar a Xunta, o Partido Popular a Xunta de Galicia con maioría absoluta e había que montar unha pataleta. Xa ninguén se acorda daquelo. Onde quedan aquelas proclamas? E decía vostedes, señor Mosquera, é mellor fixar a postura. É mellor fixar a postura. Daquela querían fixar a postura. Ahora non quere fixar a postura. Que pasa? Está contracturado, non quere fixar postura? Diría, se nos trouxeran, se montaran unha subdelegación con rango homónimo e trouxeran vostedes unha moción, decía vostede, lle votaríamos a favor. Non se preocupen que lle votaríamos a favor. Pois vote a favor ahora. Ten arriba da mesa, vote a favor. E máis cousas, señor Mosquera, que vostede, se se lera as actas, desde logo que estaría máis caladiños en esta intervención. Pero o que vamos... se queren vostedes seguir sendo pasivos frente a estes ataques, porque son ataques, claro, do alcalde de Vigo, e realmente coa complicidade da súa delegada na Diputación de Pontevedra, e coa súa complicidade por pasividade, por silencio, señor Mosquera, señor Fernández Lores, os dous caladiños como apetos, desde logo, se isto vai a máis, logo non se lamenten. Non se lamenten, porque estas cousas que lle comentei antes xa non teñen volta atrás. E cada paso que se dá nese sentido non ten volta atrás. E creo que o mínimo que Pontevedra diga aquí estamos, isto é o que pensamos. Agora, se hai silencio, desde logo, como dixen antes, o silencio é moi interpretable. E vostedes dicían daquela en 2009 que isto é un atentado para o rango administrativo da cidade. É un atentado para o rango administrativo da cidade. Entón, isto que propón o alcalde de Vigo, que é? Que é? Porque só se lle falta engadir un subpárrafo no que diga que se quita Pontevedra como capital de provincia. Pero ele está pedindo xa un tratamento de capital de provincia. Entón, cuidado con estas cousas. Cuidado con este silencio, señor Fernández Lores, que está vostede moi calado. Non teño que lle teña medo ao alcalde de Vigo, pero creo que se vostede é o alcalde de Pontevedra, terá que defender a Pontevedra.
e inda que sexa máis chulo o alcalde de Vigo que vostede, pois terá que parar os pés tamén, que nós deixamos ser alcalde porque ganou as eleccións e vostede ten que defender a Pontevedra. E desde logo que o Partido Popular o vai ter detrás, porque é o noso alcalde. Pero claro, se non ten un alcalde que está calado, que lle están dando bofetadas e está calado, pois como cree que nos sentimos todos os veciños de Pontevedra? E ten aquí unha delegada que están invadindo Pontevedra por outro lado, que están xa descapitalizando Pontevedra, e vostede está calado, pois comprenderá que a nós ese silencio nos preocupa bastante. Por lo tanto, agardo este apoio a esta simple declaración, agardo que vostede saiba xestionar e defender. Xa lle digo que, se vostede non ten iniciativa, ten unha excusa perfecta. Valle, dillo ao alcalde, mire, que eu non quero, pero que teño un acordo da corporación que di isto, eu trego a carta. Pois, polo menos, faga eso. Xa que vostede non é capaz de dicirlo a cara, bótenos a culpa a nós, diga que foi a corporación a que aprobou o pleno e a mí mándame por o acordo de pleno que defenda esta postura. Eu non creo nela, señor alcalde de Vigo, pero eu teño que defendela. Por lo menos ten unha excusa para ir a Vigo e contarlle isto ao alcalde de Vigo. Por lo tanto, esperamos o seu apoio e non lles queremos fazer perder máis o tempo, só perderemos con outras historias, pero desde logo creo que ideas algunha debemos de ter, porque se un mira a orde do día do pleno de hoxe, se non é por do Partido Popular, hoxe non hai pleno, teñeno claro. Moitas gracias. Gracias, señor Moreira. ¿Alguna intervención, señora Rey? A ver, en resumen y para centrarnos, el resumen de todo esto es que al resto de los partidos no nos interesa Galicia y no nos interesa Pontevedra. Yo francamente espero que no lo diga por el mío, básicamente porque fíjese si defendemos Pontevedra, que cuando hubo que defender al presidente en funciones, al señor Rajoy, por pontevedrés, lo defendí yo sola, porque cuando hubo que votar no, ¿dónde estaba usted, señor Moreira? Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, moi brevemente. A min, ese tono despectivo que utiliza o portavoz do Partido Popular para referirse á presidenta da Diputación me parece que roza o machismo. E a min cóstame moito, pero me costa moito contestarlle a alguén que utiliza argumentos machistas e que non haya retirado, sino que haya reiterado o calificativo co que se refire á presidenta da Deputación, a que lle debería ter algún respeto porque representa unha institución, aínda que non sexa do seu partido, me parece absolutamente intolerable nun representante político de Pontevedra. Me parece absolutamente intolerable. E eu espero que se avergoñe, pero que, ademais, no seu partido o avergoñen por isto. O avergoñen, porque é vergoñento esa utilización que vostede fai do término con que se refire a presidenta da Diputación. A min é que me resulta absolutamente imposible contestarlle, porque me parece que non merece nin que se lle conteste, non? Agora entendo porque no seu partido non o consideran. Porque o mandaron o poleiro na última asamblea ou congreso o que tiveron. Eu entendo, porque con semellante línea argumental vostede non pode representar a seu partido. Vostede non pode representar o seu partido. Vostede está aquí avergonzando o seu partido. E eu non son capaz de contestar. Que me nego a contestar a unha persona que utiliza ese tipo de términos. Por lo tanto, alá vostede con seus argumentos rancios, incluso asquerosos. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Mosqueira, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Moi brevemente, creo que o asunto está suficientemente debatido, repito, que decir que meses despois nos viña con esta historia ten unha causa, se non viría antes, sería igual de absurda, pero ten esa causa que creo que está descrita antes, obviamente non foi negada, porque é así. De todas maneiras, estamos moi preocupados. Estamos moi preocupados porque creo que o seguinte paso de alguén vai ser pedir que se vaya para Vigo a posta de largo. Eso, hasta aí podemos chegar. Hasta aí podíamos chegar. Entón, sí que me parece que o PP se vai tomar en serio, vai buscar a alguén
que pasara por ese mal trago no seu momento e vai non levar a Diputación para que ali teña peso, non se sesgue todo para Vigo e incluso o Comité de Dirección do PP provincial. Moitas gracias. Ben, algunha... non hai máis, sí, señor Moreira? Sí, para cerrar. Vale. Que me ratifico en que a persona que está ostentando a presidencia da Diputación é a persona delegada polo alcalde de Vigo para ir desmantelando Pontevedra institucionalmente. Me ratifico en eso. Me ratifico. Por si non queda claro. E solamente un último apunte. Unha cousa que dixo o alcalde de Vigo un día que firmaron un convenio. Aquí firmaron un convenio, mantiveron contento aquí o señor Loros e o señor Mosquera, e logo foron para Vigo e firmaron un alcalde un convenio e decía, preguntábanlle polo contido do convenio, e dicía, isto, infinito, para Vigo, infinito. É pouco, eso. Infinito. Vigo ocupa por primeira vez en Pontevedra el lugar que le corresponde. Pouco, non? Logo, a reforma da lei da área metropolitana. Sigan vostedes calados, que ele está encantado con vostedes aquí no goberno. Está encantado. Encantado. Por última vez, unha reflexión, unha lectura sosegada da parte propositiva e que non se arrepinta logo co paso dos anos, porque logo lembraremos a acta deste día no Concello de Pontevedra dentro duns anos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra. 16. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 7. Rexéitase por maioría da corporación. Pasamos ao seguinte punto do orde do día. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre Biblioteca Pública Municipal. Sometemos o asunto a consideración da urxencia dos grupos. Algún voto en contra da urxencia? Un voto en contra, abstencións ningún, votos a favor 23, apróbase por 23. Por maioría a urxencia, e ten a palabra a señora Cañizares. Moitas gracias, señor alcalde. Bos días a todos os presentes. Presentamos ao Pleno unha moción sobre a creación e dotación dunha biblioteca pública municipal e o achegamento ás parroquias de bibliotecas de aproximación ou as bibliotecas móviles. A Lei 5/2012 de xuño de Bibliotecas de Galicia di literalmente na exposición de motivos que as bibliotecas constitúen servicios culturais e informativos de máxima relevancia para unha sociedade avanzada. A través delas posibilítase o cumprimento de importantes mandatos constitucionais como son o acceso de todos e todas á cultura, a participación da cidadanía na vida cultural e a conservación e promoción do patrimonio cultural do pobo galego de acordo co artigo 46 da Constitución, do que o patrimonio bibliográfico forma parte. O concepto de biblioteca fai referencia obligada a UNESCO, que xoga un papel moi importante na promoción e desenvolvemento delas. No seu manifesto sobre bibliotecas públicas proclama que son unha forza viva para a educación, un instrumento para a expansión da cultura, a información e a democracia, e tamén como axente esencial de fomento da paz e os valores espirituais na mente do ser humano. Pontevedra conta actualmente coa Biblioteca Nodal, a Biblioteca Pública do Estado, que posteriormente pasou a formar parte da rede de bibliotecas da Comunidade Autónoma de Galicia. A Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réximen local, di que os municipios de máis de 2.000 habitantes están obrigados a ter biblioteca municipal. Embargantes, Pontevedra non conta con ninguna biblioteca deste tipo con acceso para todos, nenos, xóvenes e adultos, a pesar de ter uns 83.000 habitantes entre a cidade e as súas parroquias. E máis, alguna destas parroquias superan ese número de cidadáns e tampouco dispoñen dela. Non temos bibliotecas locais, nin de proximidade, nin servicios bibliotecarios móviles. Polo tanto, elevamos ao Pleno para o seu debate e aprobación a seguinte proposta de acordo. Instar a Xunta de Goberno local a apertura dunha biblioteca municipal na cidade de Pontevedra. E 2, instar a Xunta local de Goberno local a dotar na medida do posible a todas as parroquias de Pontevedra de acceso a bibliotecas municipais, servicios bibliotecarios móviles ou bibliotecas de proximidade. Moitas grazas, señora Cañizares. Señora Rei, ten a palabra. Sí. Ás veces eu teño a sensación de que o Pleno convírtese nun concurso de ideas orixinais. Chegades, soltades a bomba e lavades as mans. Entendo que facer unha moción implica algo máis de traballo. A idea desta moción é boa,
é moi boa, pero é o mesmo que nada. Entendo que un bo traballo implica precisar cal é o grado de necesidade dunha biblioteca municipal na nosa urbe, aínda que a lei recomende ou obriga a ter unha. O tempo de duplicar servicios e recursos se afinou. Chega con 3 aeroportos ou con 3 sedes de turismo, entre outras moitas duplicidades. A biblioteca que temos en Pontevedra, que, por certo, é excelente, cubre as necesidades dos cidadáns ou non as cubre? Os cartos do Concello de Pontevedra non son infinitos. Temos que saber cales son as prioridades. Por outra banda, falamos das parroquias. De cales? Certo que é unha pena que nas novas casas de cultura que se están a facer non se condicione unha sala para a biblioteca. Eu non sei se estudiastedes o custe que pode supor, se falastes cos veciños para coñecer onde fai falla, se debe primar a lectura nelas ou as novas tecnoloxías, áreas de estudio ou de lecer, algo concreto, algo máis traballado. Se hai que instar o grupo de goberno, pois nada, instamos, que eso realmente non custa nada, pero insisto, instaríamos mellor cun proxecto un pouco máis serio. E máis, un proxecto desta envergadura ben merecía unha emenda nos orzamentos do ano 2016. Moitas grazas, señora Rey. Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, vemos que afortunadamente no Partido Popular hai persoas que pensan que se pode facer política de outro xeito da que pretende facer o seu portavoz e animamos a que sigan por ese camiño, porque a nós esta moción non nos disgusta. Valoramos positivamente o seu espírito, pero imos a optar por a abstención, porque creemos que, sendo necesario abrir espacios de cultura, pretender nestes momentos que o Concello asuma unha biblioteca municipal con todo o coste que lo conleva parece pouco realista. Ademais, a moción é unha moción, se me permite a expresión, certamente etérea, porque non se nos dice en que zonas se establecería a biblioteca, nin o que custaría eso, ni onde saldrían os cartos. Non hai un plan establecido para eso, por lo tanto, creemos que se necesita un grado maior de concreción. En todo caso, nós abogamos por outro tipo de medidas para suplir as carencias de bibliotecas sen necesidade de executar novos proxectos. Por iso estamos a favor, por exemplo, de potenciar as bibliotecas dos colexios como lugar de lectura, intercambio, de cultura, aproveitando tamén o seu potencial dinamizador. Algúns exemplos xa temos nese sentido a hora de habilitar espacios disponibles nos colexios para utilizalos como puntos de encontro máis alá do horario escolar. Este camiño se emprendeu xa no mandato pasado pola Consellería de Educación, por exemplo, no Colexio de Campañó, coa colaboración da AMPA e a Dirección do Colexio e o movimento asociativo da parroquia, e que esperemos que se dea rematado satisfactoriamente, porque ese é o camiño, non? Habilitar espacios individualizados para que toda a xente da parroquia poida utilizalos como biblioteca ou como elemento, como punto de encontro, non? Pretender agora que se asuma o gasto de construir unha biblioteca e mantela non parece excesivamente realista, aínda que como idea de futuro non hai que desbotala. Por eso nos imos a absternos. En todo caso, gustaríanos que houbera unha maior concreción e tamén nos gustaría que no futuro o Goberno da Xunta de Galicia mosara unha actitude moito máis colaborativa coa cultura e coas bibliotecas do que ven mantendo e que arrimase máis o ombreiro, porque isto faría moito máis doado a cometer este tipo de iniciativas. Moitas grazas, señor Fernández. Señora Ribeiro, ten a palabra. Moi bo día a todos e a todas. Imos votar en contra desta moción, pero a verdade é que, escoitando a intervención do señor Moreira previo a este punto, igual era necesario crear un espazo para unha biblioteca para uso exclusivo do portavoz, porque xa que aí podería topar cousas tan importantes como libros infantís, cheos de valores positivos como o respeto aos demais. Ceñíndonos a este punto, o Concello de Pontevedra creo que é unha referencia no mundo cultural do noso país na posta en marcha de proxectos que teñen na animación á lectura, na promoción do libro, o seu grande obxectivo. Estes proxectos apostan por achegar a literatura, por achegar os libros a públicos diversos, pero incidindo sobre todo o público infantil.
a través da literatura, a través da música, a través do teatro, cunha programación marcada sempre pola calidade, pero sobre todo por algo moi importante como é a estabilidade no tempo. Miles de nenos e nenas de Pontevedra e comarca se introducen no mundo dos libros dun xeito diferente, apoiando así a gran labor que se fai nos centros de ensino. En segundo lugar, decir que Pontevedra conta neste momento con espazos que consideramos suficientes e que facilitan o acceso de calquera cidadán ao libro e á lectura e, polo tanto, o coñecemento, a información e tamén a cultura. Pontevedra ten unha biblioteca pública dependente da Xunta de Galiza con un amplísimo volume de fondos para préstamo e tamén para consulta, ao mesmo tempo que realiza programas de xeito continuado de animación á lectura, tanto para nenos e nenas como para persoas maiores vinculado a clubs de lectura. Están realizando dentro da Biblioteca Pública de Pontevedra un traballo extraordinario. Ademais deste gran espazo cultural, Pontevedra conta coas bibliotecas de diferentes facultades radicadas na nosa cidade, sendo referencia hoxe por hoxe a Biblioteca da Facultade de Ciencias Sociais, non só como centro de estudos, senón tamén como espazo para consulta e préstamo, non só para a comunidade universitaria, senón tamén para persoas alleas á mesma. Ademais, o Museo de Pontevedra conta cunha biblioteca especializada con máis de 150.000 volumes bibliográficos. Tamén podemos engadir a Biblioteca da UNED no barrio de Monteporreiro, que conta tamén cun servizo de biblioteca con salas de lectura e servizo de préstamo. En terceiro lugar, o Concello de Pontevedra traballa coas asociacións culturais, tanto de parroquias como de barrio, colaborando coas actividades que desenvolven nesta materia. O esforzo importante en dotar de centros sociais en todas as parroquias e barrios afonda no obxectivo de que se convirtan en centros plenamente dotados cos elementos necesarios para chegar a cultura a todos os cidadáns e cidadás. Aínda así, son das que cree firmemente que o chegamento á lectura é un traballo que é preciso facer de xeito continuado e sempre quedan moitas cousas por facer, mas creo que a creación dunha biblioteca municipal non é actualmente un obxectivo a acadar a curto ou a medio prazo polas razóns anteriormente expostas. Polo tanto, imos votar en contra desta moción. Moitas grazas, señora Ribeiro. Algúnha outra intervención? Señora Cañizares, ten a palabra. Pois, sinto moito escoitar o que di a señora concelleira. A referencia obrigada para falar das bibliotecas temos que tomar da UNESCO, como dixen antes, porque é un medio para contribuir ao benestar social. No manifesto da UNESCO sobre a biblioteca pública establecese como unha porta local ao coñecemento, un requisito básico para a aprendizaxe. E seguindo este manifesto, hai ámbitos de actuación como son o acceso á información, o apoio á formación, o fomento da lectura e desenvolvemento cultural, o espazo de relación, o apoio ao desenvolvemento persoal e de servicios de nenos e xóvenes. E as bibliotecas teñen que incorporar un valor engadido aos servicios que prestan e focalizalos a grupos específicos de cidadáns. Hanse de concebir como unha biblioteca como unha ventá aberta á información do entorno máis inmediato. Segundo o artigo 13 da Lei 55 do 2007, do 27 de xuño de 2012 das Bibliotecas de Galicia, en canto ás estructuras, Pontevedra, como concello de 83.000 habitantes, soamente posúe unha biblioteca central territorial e algunhas bibliotecas de aproximación. Fáltanos 4 desas estructuras. Fáltanos a Biblioteca Central Municipal, a Biblioteca de Proximidade, a Biblioteca Local e os servicios bibliotecarios móviles, que están desenvoltos nos artigos 14, 15, 16 e 17 e explica que son cada unha das mesmas. Entre as competencias municipais do Concello de Pontevedra está que deberíamos ter unha biblioteca municipal financiada pola administración local, o que suporía tamén un impulso na creación de novos postos de traballo asociados á mesma, con que se contribuiría ao fomento do emprego e non só na cidade, senón tamén nas parroquias do Concello. E por todo isto, polo que volvemos a reiterar a súa colaboración para a aprobación desta moción. Señora Rei, cales son as súas propostas para este pleno? Señor Fernández, a ubicación da biblioteca, en caso de que se aprobara esta moción, tería que decidirla o goberno local, non o noso partido. E sobre as aperturas dos centros en horario de tarde para que abran as bibliotecas, que sí, que a Xunta de Galicia promociona as bibliotecas dentro do Plan B e está dotando de cartos a moitos colexios para que se
para que se renueven e teñan unhas instalacións decentes, o Concello poría personal para abrir os centros nas horas de tarde? Nada máis, non teño nada que dicir. Moitas grazas. Señora Cañizares, algunha outra intervención? Señora Rei, por alusiones. As miñas mocións están seguindo os cauces que teñen que seguir. Non temos por que presentar mocións en trámites de urxencia cando teñen que seguir uns trámites, non son necesarios, non é tan necesario salir na prensa, hai que traballar un poquinho máis. Vamos ao asunto a votación. Votos en contra, 12. Abstencións, 2. Votos a favor, 9. 10. 10. Rexéitase por maioría. Pasamos ao punto seguinte. Ratificación da súa inclusión é o punto número 6 da orde do día. Ratificación da urxencia e aprobación no seu caso da moción do Grupo Municipal do Partido Popular para o acondicionamento do Parque Infantil de Tomeza lonxe da Torre de Alta Tensión. O señor sométese a urxencia a votación. Si todo ocurre como anteriormente, teremos un voto en contra, señora Rei, ningunha abstención e 23 votos a favor da urxencia. Ten a palabra o señor Domínguez. Buenos días. Esta es una moción con muy buena voluntad. La política debería ser, aunque en muchas ocasiones no ocurra así, la práctica de llevar el sentido común a mejorar la calidad de vida de nuestros ciudadanos. La moción que el Partido Popular trae aquí no tiene otra finalidad que la de aplicar la lógica más elemental. Tomeza es para mí y para muchos de vosotros una parroquia especial en nuestra ciudad por su cercanía al centro urbano, por sus rincones, por su belleza, pero sobre todo por sus gentes. Y cuando los vecinos me avisaron por primera vez de que no llevaban a sus hijos al parque infantil por su cercanía a una torre de alta tensión, yo no me lo podía creer. Otra de las ocupaciones de los políticos es la de, dentro de sus posibilidades, mejorar la seguridad de sus ciudadanos y más, si cabe, cuando estos ciudadanos están indefensos por tratarse de niños pequeños. No es admisible que una torre de alta tensión esté pegada a un parque infantil del concello. Además, no es legal y, desde luego, es una irresponsabilidad. Esta moción es voluntariamente ambigua. Ya dije, con buena voluntad. Trata únicamente de resolver un problema para los ciudadanos de la parroquia. Se pide que se traslade, que se haga un nuevo parque, con muy buena voluntad, no se pone ni tiempo, no se dice lugar, no se dice forma. Lo único que se dice es que se haga un nuevo parque infantil dentro de la parroquia, dejando al gobierno local su libre albedrío de localización, los tipos de columpios, la fecha de colocación, porque lo único que se quiere es que los niños de esa parroquia puedan jugar con las garantías mínimas de seguridad. El incumplimiento de varias medidas de seguridad del parque hace, desde mi punto de vista, que no sea factible soluciones como hemos visto en la prensa, como el soterramiento, pues subsanar los déficits estructurales del parque sería mucho más caro y costoso que hacer un parque nuevo. Por lo tanto, repito, viene con muy buena voluntad, vamos a ver cuánto dura la buena voluntad, y con el único fin de seguridad de los niños puedan jugar allí. Muchísimas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. ¿Alguna intervención, señora Rey? Muy prolífica, oye. Aceptamos la buena voluntad de esta moción. De hecho, incluso le damos la bienvenida a esa buena voluntad. Muchas gracias. ¿Alguna outra intervención, señor Fernández? Sí, a ver, eu simplemente para decir que hai que ter un cuidado coas palabras, bueno, decir con todo o cariño do mundo, non? Porque cando un di que esta é unha moción con boa vontade, a senso contrario está indicando que algunha das outras que presentaron moi boa vontade non traía, non? Por lo tanto, simplemente eso. Está ben. Señor Gómez. No, señor Gómez Xunqueira. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Eu díxeno aquí máis dunha vez. Collo as cousas do Partido Popular con toda a boa vontade do mundo, con todo o cariño, pero que non me deixan.
Non hai maneira, porque, a ver, eu collín esta moción, fun a ler e dixen, hombre, pois sí, efectivamente, estamos no Día da Poesía, sabían que se iba a debater este día e trataron de facer unha peza literaria aquí de certo valor. E, efectivamente, píntanos unha parroquia de Tomeza que, con toda a boa vontade do mundo, parece o escenario dunha guerra. Mire vostede, a ver, teño por aquí apuntado, o Camiño de Santiago abandonado, os campos de fútbol, eu coñezo un, pero vostedes pon aquí, os campos de fútbol en mal estado. O grupo de goberno parece que odia a parroquia, porque a marxina con respecto a outras que teñen menos necesidades. Logo nos di vostede cal son estes investimentos que fixemos en outras parroquias que non había que facer para levar a Tomeza. E, bueno, xa no climas aquí deste increscendo que vostede vai creando, un parque infantil que parece aquel un niño de contaminación radioactiva a que os pais non poden levar aos pequenos. Home, na forma, aparte de que non se ve a boa vontade, pois se ve aí certo aire, non sei, entre dadaísmo, creacionismo, non sei se coñece vostede os creacionistas, porque eran un movimento vanguardista que pretendían crear unha peza literaria que non tivese que ver coa realidade. E parece que vostede anda aí. Esqueceulle das vanguardas que tamén tiñan a creación colectiva e non lle acordou de falar co seu portavoz. Unha cosa que teñen últimamente do Partido Popular de Pontevedra, que non falan entre eles. E non puxo aquelo de que en Tomeza hai xente que, sabe, aproveita o lixo orgánico, recicla na casa e non ten que andar por aí. Eso que ao seu portavoz parece algo tan espantosamente malo. Pois tamén o pudo poñer, porque xa postos a meterse con Tomeza, pois con todo o mundo, non? Pero mire, o malo de todo, o peor de todo xa non é iso. O peor de todo é que, claro, deixa vostede aquí, dixo, bueno, vamos alá, a ver, en todas as pezas literarias hai unha expresión, pero tamén hai un contido. E claro, o contido que deixa vostede entrever, ese dá máis medo aínda que Tomeza despois dunha guerra nuclear. Mire, vamos a ver. Vostede supón que hai un conflicto, vamos a aceptar que hai un conflicto entre uns nenos que teñen que ir a un parque e unha torre de alta tensión que está ali posta en Tomeza. E vostede, que solución adopta? A favor de quen se pon? Como sempre, da conta de resultados. Non vaya a ser que lle molestemos moito a eléctrica. Podíamos quitar a torre ou podíamos quitar o parque. E que di vostede? Que quiten o parque, que deixen a torre onde está. Non vaya a ser que se teña que gastar a pasta aos seus amigos das eléctricas, das multinacionais. Como sempre, como fan outra vez, e decía vostede, home, pudo equivocarse, porque como ven con boa vontade a ver se nos pilla, pero que hai outro sitio da moción onde vostede fai exactamente o mesmo. Bueno, aparte de que non me extraña de que non os leven a esa dirección que teñen vostedes nova, porque aquí arréalle vostede aos seus antigos, aos seus dirixentes, dice, como dice, o Camiño de Santiago abandonado. Sabe vostede que foi a Diputación ata agora que non fixo nada e que agora na Diputación hai un plan para arranxar estas cousas, non? Bueno, vostede arrea. Pero que solución propón? Dice, que poñan unhas aceras. Outra vez igual. Vamos a deixar que os coches sigan correndo, que o invadan todo, e as persoas poñémolas ali nun recunchiño onde non molesten nada. Sempre igual. Primamos ao poderoso e a xente normal, ao povo normal, deixámolo nas condicións en que está. Mire, Tomeza ten necesidades, como non vai ter necesidades? Claro que ten. Además, están recollidas no plan de parroquia. Fixémolo a medias, no Consello Parroquial, cos veciños de Tomeza. Solicítanse calmados de tráfico, solicítase un viario peonil, solicítase a posta en valor do patrimonio. Algúnas destas cosas sempre vas facendo. Solucionáronse problemas de seguranza viaria, hai un centro social que é un exemplo, hai unhas actividades alí que se organizan desde a parroquia e outras coas que colabora o Concello que se están facendo ben. No nivel do patrimonio, hai unha recuperación do patrimonio inmaterial que é modélica en toda Galiza e que dirixiu aquí a Concellaría do meu compañeiro Luis Bará. En Tomeza hai cousas e hai outras necesidades, pero desde logo esta necesidade non. E con esta perspectiva que vostede a plantexa, non. Así que nos imos votar en contra desta moción. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Gómez Xunqueira. ¿Algunha outra intervención? Señor Domínguez, ten a palabra. Ya sabía yo que con el bloque nacionalista galego la buena voluntad no funciona. Bueno, discúlpenme ustedes si soy un poquito pesado en este punto.
Decreto 245/2003 do 24 de abril polo que se establecen as normas de seguridade dos parques infantís DOGA no 89, Benres 9 de maio de 2003. Capítulo 2. Artículo 3. Situación. Los parques infantiles deberán estar situados en zona donde los posibles riesgos para los usuarios sean mínimos, evitando la elevada contaminación atmosférica y acústica, la proximidad de tendidos eléctricos aéreos y subterráneos o vertederos de canalización de agua de gran capacidad. Este parque la incumple. Punto 2. Las superficies previstas para el juego deberán estar debidamente acotadas en una forma segura y separadas del tráfico rodado, bien mediante distanciamiento mínimo de 30 metros o bien a través de su separación por medios naturales o artificiales que protejan a los menores del peligro derivada de un acceso inmediato a la calzada. Este parque la incumple. Artículo 4. Accesibilidad y uso. Punto 1. Los parques infantiles serán accesibles para los menores discapacitados según lo establecido en la Ley de Accesibilidad, Supresión de Barreras en la Comunidad Autónoma de Galicia, DOGA número 166 del 29 de agosto, tratándose de integrar posibilidades de juego adaptadas para estas personas. Este parque la incumple. Artículo 5. Elementos auxiliares. En su punto 1, los elementos auxiliares tales como vallas, usted no sé si ha visto las vallas que hay, papeleras, aparcabicicletas y asientos que estén colocadas en el interior del área de juego deberán cumplir los requisitos referidos al atrapamiento, salientes y esquinas contenidos en el apartado 4.2.5 y 4.2.7 de la norma UNEN 1176/1/1999, así como los requisitos de estabilidad estructural contenidos en el apartado 4.2.2 de la citada norma. Este parque la incumple. Pero además hay otro artículo, el artículo 7 de seguridad, en su punto 3 dice: las superficies sobre las que pueden caer los menores en el uso de los elementos de juego, llamadas superficies de impacto, será de materias blandas, de tal forma que permiten la adecuada absorción de impactos y amortiguación. Aquellos materiales que no tengan unas propiedades de amortiguación de impacto significativas deberán utilizarse únicamente fuera de la superficie de impacto. Este parque la incumple. Tierra y piedras. En su punto 4 también dice: los revestimientos deberán estar libres de aristas vivas o relieves salientes. La valla está llena de puntas. La valla que separa de la carretera y que está, por cierto, es de metal y está al lado del tendido eléctrico. La incumple. Pero no solo incumple las leyes autonómicas, sino que las directivas europeas, que me he tenido la capacidad de estudiar, voy a hablar de la directiva UNEN 1176/1/1999, título Equipamiento de las áreas de juego, parte 1, Requisitos generales de la seguridad y métodos de ensayo, publicado en el BOE número 112 del 11/5 del 99, este parque la incumple. Y otra directiva europea, la UNEN 1176/2/1999, cuyo título es Equipamiento de las áreas de juego, parte 2, Requisitos de seguridad específicas adicionales y métodos de ensayo para el columpio, publicada en el BOE 142 el 15 de junio del 99, este parque la incumple. Y el Código 1 en 1176/3/1999, con el título Equipamiento de las aldeas de juego, parte 3, Requisitos de seguridad específicas adicionales y métodos de ensayo para toboganes, publicado en el BOE 142, la incumple. Hay 4 directivas más europeas, no quise seguir leyendo. Bien, le voy a seguir diciendo. No he querido además entrar en la obligatoriedad de la inspección anual de los parques infantiles, ni quién ha afirmado que ese parque infantil es idóneo, porque no cumple las directivas autonómicas. Pero ahora digo, y lo digo muy seriamente, aquí no he venido a hablar de Tomeza, aunque siempre hay que hacer una introducción literal o literaria, llámelo usted como quiera. He venido a hablar de que si ese parque no se cierra de forma inmediata, está incumpliendo no solo la ley, sino que está incumpliendo sus deberes como responsables políticos con sus ciudadanos y podrán ser requeridos en alguna actuación jurídica futura en caso de existir una desgracia que yo les juro que no quiero, porque lo traje aquí con buena voluntad. Muchísimas gracias y buenos días. Ay, sí. Podo rematar? Mira con moi boa voluntad. Silencio, por favor. Escoitamos o verbo cálido dun concelleiro, agora vamos escoitar o verbo cálido de outro. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Sí, moi brevemente. A verdade é que podía pasar os apuntes, porque me caches en la mano. Pero, mire, a ver, eu creo que aí neso todo que vostede numerou, que é difícil de seguir, a verdade, tal. Eu creo que hai un balado que incumple unha norma porque está e outra porque non está. Pero, bueno, alá vostede, vaya mirando ben. Mire, en calquera caso, o que lle decía antes, dado un conflicto, vostede ponse de lado dos seus amigos das eléctricas. Quite a liña de alta tensión, vale? Quite a liña de alta tensión. Os veciños de Tomeza teñen propostas para mellorar ese parque, que se calme o tráfico, que haxe unha senda peonil, que se pode utilizar, etc. Bueno, se vostede está noutra situación, pois alá vostede. Bueno, só temos... Só para cerrar.
se quitasen a torre de alta tensión e adecuasen o parque, a min valíame. Que penso que dicen as cousiñas con moi bo sentidiño e xa dicen que viña con moi... A resposta está agachada, non hai a dar, pero as cousiñas... Ben, pareceme ben, pero as cousas xuntas non poden estar. Silencio. Vamos a votar este asunto. Eu espero que nos próximos meses paga usted un recorrido por todas as parroquias, porque seguro que hai cousas que mellorar e nos agradeceremos moito. Que nos vamos todos os días, pero non somos tan meticulosos. Por lo tanto, un traballo desas características vai a ser benvido nesta corporación. Bueno, sometemos o asunto a votación. Votos en contra? O meu tamén? 12. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? 13. 12 tamén, pois... Volvemos a votar. Pero eu nego-me a votar máis de 2 veces. Votos en contra, 12. Abstencións, ninguna. Votos a favor, 12. Eu non dixe nada. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Iso é cousa da... Non, eu votei o que tiña que votar. Simplemente votei o que tiña que votar. Logo, o señor secretario, que conoce a legislación, xa fará constar en acto que haxe que facer constar, se non pregúntelle vostede. Pois o resultado da votación é obvio, non? Preguntas, perdón, coñecemento de resolucións e decretos. Algúnha intervención? Non hai intervencións. Toma de coñecemento da información sobre o marco orzamentario 2017-2019. Non hai ningunha intervención. E, polo tanto, pasamos ao apartado número 9, preguntas, e figura na orde do día pregunta do Grupo Municipal Marea Pontevedra sobre as instalacións de Campo Longo. Ten a palabra o señor Rei. No Día Mundial da Boa Vontade, que xa non é o Día Mundial da Poesía, máis ben é da antipoesía de Nicanor Parra, pregunta sobre o complexo deportivo de Campo Longo. O Concello adxudicou no ano 2000 por 10 anos e foi renovándose por medio de prórrogas anuais, por certo as últimas, cos informes en contra da Secretaría Xeral e da intervención do Concello. Actualmente conta con 1.200 abonos individuais, con 500 abonos de familia e con 200 abonos de pensionistas e de parados, ademais de usuarios que chegan a través de colectivos, de centros escolares ou de outro tipo de colectivos. E de atendelos a todos eles encárgase un plantel de 45 traballadores, a maioría fixos discontinuos ou a tempo parcial. Estes datos, con máis de 2.000 persoas de Pontevedra utilizando estas instalacións, evidencian que a oferta do complexo é a día de hoxe insustituíble na nosa cidade. Porén, o seu estado é manifestamente defectuoso. As piscinas están funcionando sen un socorrista exclusivo para vigilancia durante toda a xornada. Nas clases non se sustitúen os monitores que están de baixa ou de vacacións e, polo tanto, perden calidade. O cloro non ten un control constante, a humidade das instalacións supera en moitas ocasións o 90% e a ampliación do gimnasio ocupando espazos de mantemento fixo que as máquinas xa moi antigas e deterioradas sexan claramente insuficientes. Son deficiencias detectadas tanto polos traballadores como polos usuarios da piscina, que se dirixiron ao grupo de goberno do Concello solicitando entrevistas para trasladar a súa inquietude. Os delegados sindicais fixérono o 14 de outubro, fixérono o 23 de xuño do ano pasado, o 14 de outubro e o 22 de outubro, obtendo en todos os casos a calada por resposta. Os usuarios tamén o fixeron nunha das ocasións presentando 600 asignaturas e tampouco foron recibidos pola concelleira responsable do
do servizo. Agora, só a 4 meses de que expire a última prórroga, a empresa aínda debe o pagamento do canon correspondente aos trimestres terceiro e cuarto do ano 2015, que son 7.512 euros que cada un deses trimestres, e non amosa ningún interés en realizar os traballos que sirvan para resolver as deficiencias. Por todo isto, preguntamos ao Grupo de Goberno se está estudando a opción de rescatar a xestión directa das instalacións deportivas de Campolongo. Preguntamos tamén se a decisión é a de seguir coa xestión externalizada, se é consciente da necesidade de sacar con carácter urxente a licitación ao concurso, porque só quedan 3 meses de vixencia da última prórroga. Preguntamos tamén se a adxudicación da xestión estará vinculada á realización das obras de reforma necesarias e se hai xa proxecto para esas obras e orzamento para esas obras. En función diso tamén, cal sería a duración da nova concesión. Pode asegurar o equipo de goberno que non vai superar os 10 anos e, finalmente, a pregunta que formulamos é se os pregos van incluir o compromiso de que os traballadores da empresa gocen da equiparación salarial co persoal de similar categoría do cadro de persoal do Concello. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rei. Señora Ribeiro, ten a palabra. Pois, bo día outra vez. O complexo deportivo de Campolongo, como ben acaba de decir o señor Rei, pois é o espazo deportivo máis potente que en este momento pois ten a cidade. É unha obviedade tamén decir que os anos de vida e o uso masivo desta instalación pois fan precisa unha remodelación da mesma. Dende xa no anterior mandato se estableceron as bases para que esa fose efectivo, pero as circunstancias, como en este caso, que non se presentou ningunha empresa o proxecto no que se estuvo traballando, por certo, moito tempo, leva a que en estes momentos volvamos a estar cos pregos, estudando os pregos para unha nova concesión. As preguntas que realiza a este respecto, eu traio a proposta de que se xan contestadas no marco nunha sesión do Instituto Municipal de Deportes que a intención é celebrar antes de que remate este mes, xa que, como ben dixen, en este momento, tanto por la parte técnica como por la parte xurídica, se están a elaborar esos pregos. Eu son a primeira en querer compartir con vostedes o coñecemento dos mesmos para que vexan a realidade do que estamos a traballar. Esa é a proposta que lles fago. Moitas grazas, señora Ribeiro. Hai unha segunda pregunta tamén de Marea Pontevedra, dirixidas á Concelleira de Seguridade Cidadá sobre a actuación da Policía Local en relación ao colectivo de persoas de nacionalidade senegalesa dedicado á venta ambulante de paraugas. Ten a palabra a señora Moreira. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Nos últimos meses, a Policía Local ven realizando unha especial vixiancia ao colectivo de senegaleses dedicados á venda de paraguas de forma ocasional. Esta vixiancia é ordenada días de chuvia polos mandos da Policía seguindo instruccións da Concellería de Seguridade e constitúe un caso singular de control sobre o colectivo concreto. Pola súa raza ou procedencia, aos senegaleses que venden paraguas pídenselles os documentos de identidade. Son trasladados á comisaría, como ocorreu o 5 de xaneiro durante a cabalgata de Reis. Tamén no caso de estaren indocumentados. Se lle encantan os paraguas, aplicando a lei mordaza que este goberno local critica por ser un retroceso de liberdades colectivas. Mesmo se deron casos ante os ollos de moitos veciños nos que os axentes actuaron cunha contundencia desproporcionada, despois dunha persecución polas rúas da cidade acontecida o 8 de febreiro. Así, nas zonas céntricas da cidade podemos ver este colectivo saír a carreira ao percibir a presencia policial, como tamén ocorreu este pasado venres, día 18 de marzo, sendo encantadolles 18 paraguas. Esta situación non pasa con outras vendas ambulantes, polo que diriximos estas preguntas á Concelleira de Seguridade Cidadá. Que circunstancias motiva o Plan Policial Especial de Control ao colectivo de persoas senegalesas
ocasionalmente dedicadas á venda de paraguas? Que orde se lle deron á Policía Local en materia de venda ambulante e outras actividades na vía pública? Por que a represión se centra en exclusiva no colectivo de nacionalidade senegalesa? Por que esta vigilancia especial comenzou nos últimos meses, tolerando durante anos, igual que outras actividades similares nas rúas de Pontevedra? Diante de cada vez maior presencia de persoas de outras nacionalidades na nosa cidade, considera o Goberno do Concello que fai o suficiente para a formación dos traballadores municipais no respeto aos dereitos das persoas de outras culturas? Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Señora Moreira, o primeiro que ten que ter en conta vostede é que cando pon cousas por escrito ten que ter a seguridade e o convencemento de que son certas, porque senón pode estar cometendo vostede, xa non digo máis, pero erros moi graves. Afirma no seu primeiro parágrafo, mentindo, e como lle digo, está escrito e asinado por vostede, que hai unha especial vigilancia dedicados á venta ambulante, esa vigilancia ordenada os días de chuvia polos mandos da Policía seguindo instruccións da Concellaría de Seguridade. O que lle digo é que me diga cando eu din ningunha instrucción os mandos da Policía. Os mandos da Policía teñen a súa xerarquía, ordenan o seu traballo e esta Concellería non deu ningunha orden de facer nada especial, pero nin neste tema, nin en ningún outro. Polo tanto, isto vostede o pon por escrito, supoño que o terá documentado. Algún escrito coa miña asinatura ordenando unha vigilancia especial aos vendedores de paraguas en días de chuvia. Porque o que pon aquí é moi grave. Agardo, como lle digo, que o teña documentado, porque minte intencionadamente. Esta concelleira non lle dá órdenes por escrito á policía porque teñen o seu funcionamento, traballan ben e saben facer o seu traballo. E para iso teñen un intendente principal. E os mandos da policía son os que ordenan e dirixen os traballos. Non esta concelleira, Segundo, circunstancias motivo o plan especial de control. A primeira pregunta, a resposta é non hai ningún plan especial de control. Segunda pregunta, ordes que se lle deron á Policía en materia de venta ambulante e outras actividades na vía pública. Por parte desta concelleira, ningunha expresamente. Hai unha ordenanza de venta ambulante que, lóxicamente, como todas, a Policía vela polo seu cumprimento. Tamén vela especialmente polo cumprimento da ordenanza en materia de tráfico, velando fundamentalmente pola seguridade, cousa que a outros grupos desta corporación non lle preocupa. Por que a represión se centra en exclusivo no colectivo de nacionalidade saleganesa? Mira, esta pregunta non merece ningún tipo de resposta, porque nin hai represión nin se centra en ningún colectivo. No ano 2015 houbo, en total, 41 denuncias por venta ambulante, 41 en todo o ano. Non eran maioría, nen moitísimo menos, as de ningún colectivo en concreto. Con eso lle digo todo. Só 41 de todo tipo, de globos, de caramelos, de churros, do que fose. Bueno, de churros xa mellor non falar. De todo tipo. Cuarta pregunta. Por que a vigilancia especial comezou nos últimos meses, tolerando durante anos igual que outras actividades similares na rúa? É que non hai ningunha vigilancia especial que empezase nos últimos meses. Volvolle dicir, afirma isto, documento por escrito, e coa miña asinatura, porque o afirma no primeiro párrafo. Diante da cada vez maior presenza de persoas de outras nacionalidades na nosa cidade, considera o Goberno do Concello que fai o suficiente para a formación dos traballadores municipais nos respeto aos dereitos das persoas de outras culturas? Señora Moreira, a min daríame vergonza asinar unha pregunta deste tipo. Os traballadores municipais teñen que velar polos dereitos de todas as persoas, absolutamente de todas. E iso é o que fan. E para iso teñen formación. Pero de todas as persoas, sen exclusión nem distinción de ningunha. Polo tanto, esta pregunta é moi difícil de entender. E gustaríame saber, de verdade, como documentou vostede esta pregunta. En outra ocasión xa mo poderá decir, porque, desde logo, hai que ter atrevemento para poñer por escrito que hai unha orden dada por min de facer unha persecución especial de ningún colectivo nesta cidade. E isto, xa lle digo, aquí paro, pero como volva a suceder, adoptarei medidas, aseguro yo. Moitas grazas, señora Da Silva. Hai máis preguntas que non están incluídas no orde do día.
unha pregunta do señor Abeigón Costa dirixida á concelleira de Deportes. Ten a palabra o señor Abeigón. Gracias, señor alcalde. Buenos días, señoras y señores concejales, compañeros de esta corporación, funcionarios del Ayuntamiento, medios de comunicación y, como no, a todos los asistentes al pleno de hoy. Antes de pasar a formular las preguntas, comentar que, además de suscribir lo que ha manifestado el señor alcalde al comienzo del pleno sobre el fallecimiento del señor Abeledo, en nombre del Grupo Municipal del Partido Popular, queremos enviar un abrazo y nuestras condolencias a la familia del que fuera presidente del Teucro entre los años 1979 y 1984, don José Manuel Vázquez Piay, fallecido el pasado domingo 6 de marzo, y expresar nuestro pesar a toda la familia teucrista. De igual modo, enviamos nuestro más sentido pésame a la familia del ciclista fallecido en el municipio de Aguarda y una pronta recuperación a los otros 7 deportistas que resultaron heridos en el mismo accidente. Dicho esto, en el pleno de este Ayuntamiento de Pontevedra, de fecha 21 de diciembre del 2015, de carácter extraordinario y urgente, se le preguntó a la concejala de Deportes, doña Anxos Ribeiro, sobre los motivos de no convocar las sesiones ordinarias de la Junta Rectora del Instituto Municipal de Deportes, IMD. Para los que no conozcan en qué consiste el IMD, es un órgano autónomo dependiente del Ayuntamiento, donde se toman todas las decisiones, o se deberían de tomar todas las decisiones importantes en materia deportiva. Pues en base al artículo 17 del capítulo 5, titulado Funcionamiento y régimen jurídico de los estatutos del IMD, dice que la Junta Rectora de este instituto celebrará una sesión ordinaria al menos una vez al mes. Repito, una vez al mes. Yo lamento ser tan reiterativo sobre este asunto, ¿no? Primero, por haberlo presentado en el Pleno. Segundo, porque cada semana nuestro grupo le presenta a la señora Ribeiro un escrito recordándoselo y recordándole la importancia de los temas que hay que tratar. Y también por presentarlo hoy. Pero es que la verdad, yo tengo necesidad de hacer mi trabajo, señora Ribeiro. Y después de esperar 3 meses desde dicha consulta en el Pleno y 5 meses desde la última Junta Rectora, todo para que nos permita este grupo municipal, no solamente a nuestro grupo, sino a las demás formaciones políticas, y también, además de las formaciones políticas, a los miembros de la Junta Rectora, el presentar nuestras consultas, nuestras sugerencias y nuestras propuestas. Bueno, el Grupo Municipal del Partido Popular le solicita que, por favor, nos responda a las siguientes cuestiones. Son 2 preguntas. Si quiere, se las hago por separado, pero yo creo que para agilizar es mejor que se las haga de forma conjunta. Y la primera es saber él o los motivos que hacen que desde hace 5 meses no se convoquen las sesiones ordinarias de la Junta Rectora del IMD, y saber también cuándo se van a convocar, porque así va a tener usted oportunidad de responder a las preguntas que le formuló el señor Rey, incluida una pregunta que se hizo en un pleno, que a día de hoy creo que no se le dio respuesta, porque claro, esto de decir, cuando formulas una pregunta, se le contestará en la próxima Junta Rectora del IMD, hay que especificar de qué año. El mandato tiene 4 años y, bueno, yo cuento que en principio las respuestas deberían de ser de forma inminente, pero repito, 5 meses es mucho tiempo desde la última Junta. Y el señor Rey, le acabo de consultar ahora, a la pregunta sobre un incidente que ha habido o que ha sucedido en el Estadio Municipal de Pasarón, a día de hoy no se le dio respuesta. Esa es una pregunta, la primera. Y la segunda, y le ruego que reflexione sobre ella, es saber si la presidenta del IMD es consciente del perjuicio tan grande que está provocando o causando este pasotismo en materia deportiva al impedir que todos los grupos que representamos a la mayor parte de los ciudadanos, porque los grupos de la oposición, despese o no, representamos a la mayor parte de los ciudadanos, que no nos permita hacer nuestro trabajo como le dije al principio. Y todo porque lo que queremos es el buen desarrollo y el buen funcionamiento del deporte en una ciudad que promete, pero que debido a esta, digamos, imposibilidad de manifestar nuestras políticas en materia deportiva, pues no las podemos poner en práctica. Esto era lo que le quería preguntar y muchas gracias. Muchas gracias, señora Abeigón. Señora Ribeiro, ten a palabra. Eu que quixera aquí en este punto informar aos compañeros e compañeiras da corporación
os compañeros e compañeras que non están, que non forman parte do Instituto Municipal de Deportes, é dicir, que dende o mes de xuño hubo reunións casi todos os meses, agás un, coincidindo con vacacións tamén, períodos vacacionais normais de algún funcionario, pero non só unha, a veces incluso dúas ou tres, non? É dicir, non é que non haxa reunión, simplemente aclarar ese termo o resto dos compañeros e compañeras aquí presentes polo respeto que merecen. En todo caso, comentei antes o señor Rei que este mes teremos unha comisión ordinaria do IMD. Así que non teño por que decirlle a usted outra cousa. Moitas grazas, señor... Xa... Que? Podo preguntar ou non? Xa preguntou, non? Pero quero facer outra pregunta, se pode? Outra máis? Sí. Se pode. Si é que eu non teño inconveniente ningún que pregunte usted o que queira. Outra cousa é que non vamos a contestar o que usted quere que lle contestemos, pero é outra... Si me deja hacer la pregunta... Bueno, pues usted faga a pregunta moi brevemente, sin introducción. Nada, non tiene introducción, hombre. Simplemente era saber si le parece lógico que me responda eso. Es eso, saber si le parece lógico, porque debería de saber que esas juntas extraordinarias que ella convoca no permiten el punto de ruegos y preguntas, que es donde realmente se hace oposición. Simplemente es eso, si le parece lógico, esa es la pregunta, porque como dice la palabra extraordinaria, quiere decir que es fuera del ordinario, y son puntos cerrados donde, repito, no hay participación de los grupos de la oposición. Nada más. Gracias, señor alcalde. Moitas grazas, señor Abeigón. Quedan algunha pregunta? Por escrito non queda ninguna. Por verbal, tampouco. Rogos? Non hai rogos. Hai un rogo. 2 rogos. Señora Cañizares, un rogo. Bos días de novo. Ben, pois aí rogaría se poidera ser que o Concello dese resposta a 3 escritos que presentamos o día 15 de decembro de 2015. Un referente pois ao lavadeiro público situado no lugar de Freixeiro, outro referente a 2 construciones ou solares en ruínas que están nos números 97 e 115 da Rúa Avelino Montero Ríos, en Estribela, e outro, situacións que se viven na Rúa Cunchidos en Martín Raxo. Entón, eu rogaría, por favor, que me deran resposta, porque xa pasaron 3 meses. Moitas grazas, señora Cañizares. Tomamos nota do rogo. Señor Abal. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días a todas y a todos. Este es un ruego dirigido al señor alcalde. Hoy mismo a la mañana ha tenido entrada por registro del Concello de Pontevedra 401 firmas exigiendo simplemente diálogo y participación en la reforma que ustedes están llevando a cabo sobre la reordenación del tráfico de la Plaza de Barcelos. Es un ruego para que escuche a los vecinos, que les dé participación. Las reuniones a las que el presidente local y yo mismo pudimos asistir fue un rechazo unánime de todos los presentes. Fueron engañados y lo que nos transmiten a nosotros no están en contra de la reforma, sino que piden una mayor participación y sobre todo que no se les mienta. El ruego, por lo tanto, es que les atienda, que les escuche, aún se está a tiempo, y tenga bien esa participación, nada más. Non sei se o señor Bará quere decir algunha cousa. Non é necesario. Eu, de todas maneiras, quixera facer notar unha certa contradición, que se asisteu a unha reunión por parte do concelleiro, que iso nos consta, non só do concelleiro, que hubo rechazo, pero ao mesmo tempo que nos está en contra. Non capto eu ben eso. Porque se hai un rechazo, e se nos está en contra, será porque bien, e se hai reunións, é porque hai reunións, e se dialoga. Outra cousa é que o diálogo poida chegar a un acordo de consenso, pero non entendí moito o tema, sabe? Pero non, é un rogo, eu tomo nota do seu rogo, simplemente eran unhas preguntas que deixo no aire. No, una matización. Todo el mundo está de acuerdo en que hay que hacer algo en la plaza. Vale, no ese proyecto. Vale. Todo el mundo está de acuerdo en que hay que hacer algo en la plaza. Vale. Entendo, ahora entendo. Bueno, entón, non hai máis rogos. Outro rogo, señor Moreira. Gracias, señor presidente. Estos
dous rogos van relacionados, un en relación á Rúa Portugal, número 60, onde está o edificio Anca, o Anco, no que os vecinos se queixan de que a proximidade de varios árboles e as polas que están golpeando cando hai temporal o edificio está causando diversos trastornos. Constanos que os veciños xa presentaron unha petición hai un mes para que o reciba o concelleiro responsable de Monteporreiro, posto que, se a parcela municipal terá que cortala o seu concello, pero se non é municipal haberá que recurrir ao propietario para que os limpie, porque isto está, insisto, ocasionando costes aos veciños, danos, e tamén pode ocasionar danos persoais nalgún momento determinado. E no mesmo lugar, tamén hai na zona de atrás, hai un vertedeiro ilegal, supoño, que cada vez ten máis lixo, e isto non facilita as condicións de salubridade na zona, aparte que pode facilitar que se convirtan nun núcleo de concentración de lixo, como noutro sitio que tamén quero falar del, no vertedeiro de Conso en Mourente, no que anunciaron que se iban a limpar aquel vertedeiro, pero a día de hoxe sigue sin limparse. Por lo tanto, xa sabemos que o Concello ahora aboga por que os restos orgánicos queden nas parcelas de cada un, pero sabemos que os inorgánicos xa están nas parcelas públicas. Creo que o que faltan son os orgánicos, porque os orgánicos xa teñen conseguido. Entón, insistimos, ahora en serio, nestes rogos para que nos dous vertedeiros ou se retiren estes escombros, se controle a zona, ou se non é propiedade do Concello, que se require aos propietarios para que os limpe e se adoten as medidas que resulten oportunas, pero isto non é admisible hoxe en día. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Moreira. Señora Silva ten un rogo tamén. A ver... Grazas, señor alcalde. Eu o que lle rogo é aos membros da Comisión de Infraestructuras e da Comisión de Urbanismo que asisten a ela como representación do Partido Popular que informen o seu portavoz da información que pormenorizadamente se lle dá na Comisión ao respecto do vertedeiro en concreto que hai en Cons, onde en todas as comisións se informa de como está o procedemento administrativo, de que hubo que facer un traballo especial para coñecer o material que había alía porque hai uralita. Eso significa un traballos especiales de retirada. Na última comisión informouse de que o coste, unha vez feito todo ese traballo, de que o coste de retirada do material ascende a 42.000 euros, que van ter que ser sufragados con cartos públicos ante a imposibilidade de localizar fehacientemente o propietario da parcela, e o que tamén lle rogaría ao Partido Popular e que deixe de perxudicar con estas cuestións que se poden falar perfectamente na comisión intereses xerais do Concello. Pero, en todo caso, rogo inicial, rogolle os asistentes do Partido Popular á Comisión de Urbanismo e de Infraestructuras que informen do que ali se fala ao seu portavoz, ademais de presidente local. Luís, para... Me toca a mí contestar o rogo, non? Digo que tomamos nota do rogo e no próximo pleno lles contestaremos. En todo caso, levamos meses, señora da Silva, reivindicando isto, reclamando que se limpe. Cada comisión nos conta unha milonga que van facer, salen na prensa dicindo que se vai limpar. A día de hoxe sigue sin limpar. Creo que xa hai tempo de abondo para que limparan eso. En todo caso, tomamos nota do seu rogo e no próximo pleno lles contestaremos por escrito. Gracias. Señor Vara. Sí, para informarlle ao representante do Partido Popular que neste caso, como en todos, séguese un procedemento para actuar en unha parcela de propiedade privada. E o que sí tamén lle aproveito para rogar é que defenda os funcionarios municipais e un funcionario municipal concretamente dos insultos e das descalificacións de un veciño desa rúa a este respecto. Moitas grazas. Hai máis rogos, que creo que non, pois levantamos a sesión. Boa tarde ou bo día a todos e a todas.